E remato a anécdota. Aquel chofer galego percorreu Estados Unidos con Einstein e quixeron facer unha broma e un día Einstein presentou o seu chofer nunha conferencia para que falase. E o chofer, como era galego, dixo a xente: mire, eu isto que vou explicar é tan fácil que vai volo contar o meu chofer. E era Einstein, claro. Os galegos temos moitas maneiras de ser felices e agora, esta semana, pois temos o entroido, carai. Hai xente de Ourense aquí? Pois... Vaya a Ourense, jefe, vaya a Laza, vaya a Berín, vaya a Xinzo, vaya onde que, vaya... Pero, ide, se non sodes de Ourense, ides o entroido de Ourense, ide avisados e avisadas. Eles pasan o ben e nós levamos. Isto é así. Ide a Laza, como fun eu, un luns, me cachi la mar, o luns que eu non sabía que era o día da farrapada. E cheguei ali con Xuruxo Souto, a Laza, un luns, vestidito bien, deixamos o coche aparcado, chegamos ao centro de Laza, non é difícil, que decir, Laza pon centro urbán, pero... En fin, falta Terueroski, non? Por o resto xa... O resto está... E chegas ali e ti non ves moito ambiente, de repente veñen cara a ti uns gichos con pinta de ir sulfatar. Eu non sabía que ali disfrazarse e poñer pinta de ir sulfatar. Con sulfatadoras, cubos, non sei que, e de repente veñen cara a nós, imaginade que vós somos nós, non? E veñen cara a nós e eu dixenlle a Xurxo: sulfatar en febreiro, vin? E dixeme: eu son de Coruña, de Vila García, deso non sabemos. Ben sabedes que para beber viño apúntase calquera, o carallo para dar sulfato, non? Pero de repente... Pero así. E vexo que veñen cara a nós, buenos días, pousan os cubos, empezan a sacar uns farrapos, e bimba, bim! E nós dicindo que ben conservado, que etnográfico, verdad? Pero estaba húmido e dixemos: pero isto que leve? Dixeron: mexo é merda. Mexo é merda, a farrapada. E nós dicindo: pero merda vosa? Non, de jaliña toda, entendes? Disfrutade do entroido da provincia de Ourense, dos peliqueiros, dos peliqueiriños. Os peliqueiros non teñen problema, van de bar en bar, os peliqueiriños sí. E se non, xefe, veña á Illa de Arousa. Ali a felicidade está por todas partes. Ali somos 5.000, como un grupo de Facebook, entende? Tal cual, sabes? Somos como esos grupos que hai de señoras que probaron todos os produtos de saber vivir e ahora son inmortales, ¿verdad? Ou ese outro grupo que di: yo tamén quero que Ortega Cano conduzca el papamóvil. É o que hai. Tamén hai un que dice: é máis difícil salir del Ikea que de las drogas, aviso, Tamén hai un que di que o caldo de repolo non é caldo, O caso, que veña ali, xa verá a alegría que hai. Pero se ven con coche, atención. Na Illa de Arousa hai sinais de tráfico. As direccións prohibidas son orientativas, Que poña a dirección prohibida non quer decir que non poidas pasar. Podes pasar a modo ou a toda hostia, tamén vale. No centro do pueblo, onde poñía zona urbana, xa pon zona nirvana. Había ali unha pintada de un que casou que lle dicían: José, tus amigas de Boiro non te olvidan. Non invento nada. É a verdade. Ali as festas son tremendas. O día do Carmen, bueno, as festas do Carmen. O ano pasado apareceu por ali unha escritora que coñeceredes, Belén Esteban. Non sei se leería do libro, pero é o máis vendido que hai en España, así vai o país. Chegou ali para mariscar, foi recibida por 250 mariscadoras, que na viron. Chegou rodeada de cámaras, de productores, de maquilladores, de catro que puxa a Diputación. E na viron, e non saudou. E na Illa de Arousa o saúdo é obrigatorio. Por saúdo enténdese que, como está, hermano do carallo? Eso ali é un saúdo. E ela non dixo nada, e as mariscadoras dixeron: ai, non saúdas? Pois nós tampouco. E puxéronse a traballar dándolle o cu a Belén Esteban. Nunca tal viran en Telecinco.
O tipo de Telecinco, desconcertado, dijo, oye, por favor, las marineras. Palabra, Tiñades que ver 250 cabezas dicindo, ai, marinera, vas ser tú, me parece a mí, marinera, pescadora. Aí dixe un cámara, nos van a atracar con las hachas. E dixe un da Diputación, non, son sachos, son azadas. O de Telecinco dixo, si hicierais el favor de daros la vuelta, así os veían en vuestra casa. E dixo un, ai, dar la vuelta a vosotros, que es la misma distancia, E ainda enjadiu, ai no, que por allí vos cubre. Finalmente, unha muller brava destas compadeceuse de Belén Esteban e foi onde ela e faloulle como falan ali, dixolle, ai, que delgada estás. Estás moi delgada, Das peniña, Non andarás na droga, non. Non andes na droga, filliña, non. Sácate de diante, ai. Onde vas? Ti habías que dar un mes aquí e volvías nova, bueno. Aquí outra cousa non, pero comida arre caralla, E vouche dicir unha cousa, o nariz non se quedou ben, Gastaches cartos pa nada, E Belén Esteban desconcertada e outra dicía, queda aquí un mes, muller, queres kibis? Gústanche os kibis? Teño que vir na casa que xa non sei que facer con tanto kiwi, mira, Iso bota, tu ves, iso non para, iso, deu da Alemania, pero. Eu xa non sei que máis facer, xa fago mermelada de kiwi, xa fago kiwis con ameixas, oiche. Ti bota a cebola ben picadita, e a cebola non lle chares. E caquis? Custanche os caquis? Queres levar mitad de kiwi, mitad de caquis? E finalmente Belén Esteban dixo, ai, unha almeja. E dixo ela, muller, non vai ser kibis, entendes? Vende pola Arousa, seredes máis felices. Veña pola Arousa, compañeros. A ver, e remato a anécdota. Aquel chofer galego percorreu Estados Unidos con Einstein e quixeron facer unha broma e un día Einstein presentou o seu chofer nunha conferencia para que falase. E o chofer, como era galego, dixo a xente, mire, isto que vou explicar é tan fácil que vai volo contar o meu chofer. E era Einstein, claro. Os galegos temos moitas maneiras de ser felices e agora, esta semana, pois temos o entroido, carai. Hai xente de Ourense aquí? Pois, vaya a Ourense, jefe, vaya a Laza, vaya a Berín, vaya a Xinzo, vaya onde que, vaya... Pero, ide, se non sodes de Ourense, ides o entroido de Ourense, ide avisados e avisadas. Eles pasan o ben e nós levamos. Isto é así. E de Alaza, como fun eu, un luns, me cachi la mar, o luns que eu non sabía que era o día da farrapada. E cheguei ali con Xuruxo Souto, Alaza, un luns, vestidito bien, deixamos o coche aparcado, chegamos ao centro de Laza, non é difícil, que decir, Laza pon centro urbán, pero... En fin, falta Terueroski, non? Polo resto xa... O resto está... E chegas ali, e ti non ves moito ambiente, de repente veñen cara a ti uns gichos con pinta de ir sulfatar. Eu non sabía que ali disfrazarse e poñer pinta de ir sulfatar. Con sulfatadoras, cubos, non sei que, e de repente veñen cara a nós, imaginade que vós somos nós, non? E veñen cara a nós, e eu dixenlle a Xurxo, sulfatar en febreiro, vin... E dixeme, eu son de Coruña, dixo, de Vilagarcía, deso non sabemos... Ben sabedes que para beber viño apúntase calquera o carallo para dar sulfato, non. Pero de repente... É así. E
vexo que veñen caranonas, buenos días, pousan os cubos, empezan a sacar uns farrapos, e bimba, e nós dicindo que ben conservado, que etnográfico, verdad? Pero estaba húmido, e dixemos, pero isto que leva, dixeron, mexo é merda. Mexo é merda, a farrapada, e nós dicindo, pero metado, dijo, oye, por favor, esto, las marineras. Palabra, Pillades que ver 250 cabezas dicindo, ai, marinera, vas ser tú, me parece a mí, marinera, pescadora. Aí dixe un cámara, nos van a atracar con las hachas. E dixe un da Diputación, non, son sachos, son azadas. O de Telecinco dixo, si hicierais el favor de daros a vuelta, así os veían en vuestra casa. E dixe un, ai, dar la vuelta vosotros, que es la misma distancia, E ainda engadiu, ai no, que por allí vos cubre. Finalmente, unha muller brava destas compadeceuse de Belén Esteban e foi onde ela e faloulle como falan ali, dixolle, ai, que delgada estás. Estás moi delgada, Das peñiña, Non andarás na droga, non. Non andes na droga, filliña, non. Sácate de diante, ai. De tráfico, as direccións prohibidas son orientativas, Que poña a dirección prohibida non quere decir que non poidas pasar. Podes pasar a modo ou a toda hostia, tamén vale. No centro do pueblo, onde poñía zona urbana, xa pon, zona nirvana. Había ali unha pintada de un que casou que lle dicían, José, tus amigas de Boiro non te olvidan. Non invento nada. É a verdade. Ali as festas son tremendas, o día do Carmen, bueno, as festas do Carmen. O ano pasado apareceu por ali unha escritora que coñeceredes, Belén Esteban. Non sei se leería do libro, pero é o máis vendido que hai en España, así vai o país. Chegou ali para mariscar, foi recibida por 250 mariscadoras, que na viron. Chegou rodeada de cámaras, de productores, de maquilladores, de catro que puxo a Diputación. E na viron, e non saudou. E na Illa de Arousa o saúdo é obrigatorio. Por saúdo enténdese que, como está, hermano do carallo? Eso ali é un saúdo. E ela non dixo nada, e as mariscadoras dixeron, ai, non saúdas? Pois nós tampouco. E puxéronse a traballar dándolle o cu a Belén Esteban. Nunca tal viran en Telecinco. O tipo de Telecinco desconservar da vosa, non de jaliña toda, entendes? Disfrutade do entroido da provincia de Ourense, dos peliqueiros, dos peliqueiriños. Os peliqueiros non teñen problema, van de bar en bar, os peliqueiriños sí. E se non, xefe, veña a Illa de Arousa. Ali a felicidade está por todas partes. Ali somos 5.000, como un grupo de Facebook, entende? Tal cual, sabes? Somos como esos grupos que hai de señoras que probaron todos os produtos de saber vivir e ahora son inmortales. Ou ese outro grupo que di yo tamén quero que Ortega Cano conduzca el papamóvil. É o que hai. Tamén hai un que dice é máis difícil salir del Ikea que de las drogas, aviso, Tamén hai un que di que o caldo de repolo non é caldo, O caso, que veña ali, xa verá a alegría que hai. Pero se ven con coche, atención. Na Illa de Arousa hai sinais